Que tal, como están? Benvidos. Esta noite Santiago convértese na sede dun partido de baloncesto internacional, o que a selección española disputa contra a Macedonia como preparación pro Eurobásquet 2013. E antes da cita, no multiusos de SAR, os prolegómenos do encontro tiveron como escenario a Praza do Obradoiro e a Catedral. O plantel e os demais membros do Combinado Nacional fixeron esta mañá unha ofrenda ao apóstolo en memoria das vítimas do accidente de Angrois. Moita expectación se vivía esta mañá na Praza do Obradoiro xusto ca chegada dese autobús vermello que traía ao lugar máis emblemático da cidade a selección española de baloncesto. Pouco a pouco os xogadores e o corpo técnico foron tocando chan a pés da catedral para a ledicia das persoas ali congregadas. Eran moitos os que querían achegarse ás estrelas do baloncesto, pero foi o alcalde, Ángel Currás, o primeiro en telo privilexio, aínda que os máis agraciados puideron fotografiarse e estar moi preto dos seus ídolos. Son sensaciones emocionantes, ¿no? Pues son sensaciones en lo cual, por un lado está la magnífica fiesta que vamos a vivir hoy y otros está el recuerdo de las víctimas del trágico accidente. Y queríamos que estuvieran muy presentes ahí, queríamos por todos los medios el que Santiago, bueno, pues fuera recordada y nosotros también la pudiéramos recordar, y la verdad que por un lado emoción y por otro lado sabemos que vamos a tener esta tarde un partido muy divertido y que la afición va a ver a una selección que merece la pena. Despois da mítica foto de familia ca Catedral Compostelá de fondo, foi o momento para entrar no templo, onde tivo lugar un acto máis solemne. A selección española quixo homenaxear as vítimas do accidente ferroviario de Angrois cunha ofrenda floral ao apóstolo Santiago. E que dende a Federación Española xa mostraran a súa intención de converter a presenza do equipo nacional na nosa cidade en algo máis que un partido. Tamén na saída da catedral, os Ricky Rubio, Marc Gasol ou Rudy Fernández atenderon os afeccionados, a pesar das presas para coller o autobús de novo, esta vez rumbo ao multiusos de SAR. Da Praza do Obradoiro, o escenario onde esta noite terá lugar o espectáculo de baloncesto. No multiusos de SAR, a selección española fixo un último adestramento esta mañá antes de enfrontarse a Macedonia. Como ben nos contaba unha das estrelas do equipo, Rudy Fernández, están moi ilusionados por xogar en Santiago. E que o multiusos de SAR ten esa cor especial, ese sabor a baloncesto, que durante toda a temporada se vive tan intensamente entre as súas paredes. A ninguén se lle escapa que este foi un dos mellores escenarios da campaña pasada, onde se deu cita a mellor afección da Liga. E para mostra de que ten algo especial, un botón, Rudy Fernández, que xa estivo aquí co Real Madrid, está desexando repetir nesta pista. Lo vivimos en contra, ¿no? Yo en este caso con el Real Madrid, ¿no? Y bien, poder estar en un pabellón como es este, con la afición que bueno, que todo el mundo habla, ¿no? Ha sido una de las mejores aficiones de la Liga Endesa el año pasado, este año también ha estado espléndida y tiene que estar contento de cómo lo ha hecho el Bluesense. Y nada, a aprovechar de que ahora jugamos en casa, ¿no? Y en este caso pues decirle a la gente, ¿no? que venga aquí a disfrutar e animar a la selección española. Rudy Fernández, ao igual que os seus compañeiros, xa tivo oportunidade esta mañá de ver o ambiente en Santiago. Ademais, descubriunos que xa visitara noutra ocasión a Catedral, aínda que noutras circunstancias. A la Catedral yo la había visto ya hace tiempo, cuando era niño, la vine a visitar y la verdad es que bueno, lo que podamos hacer para la ofrenda que hemos podido ofrecer para la gente que ha tenido la mala suerte del accidente del tren, pues todo nuestro apoyo y toda nuestra fuerza para todas esas familias. O xogador mallorquín, unha das estrelas da selección, coincidiu con Alberto Corbacho de pequenos no colexio. O obradoirista non estará xa que os xogadores invitados abandonaron xa a concentración, pero Rudy tivo moi boas palabras pro seu paisano e dende este verán compañeiro na selección. Para mí ha sido muy especial porque, no sé si lo sabéis, yo desde los 8 años, 9 años hemos jugado juntos en el mismo equipo de colegio de Mallorca, ¿no? Y la verdad es que para mí es un orgullo, ¿no? Poder decir que desde pequeños empezamos y que nos hemos vuelto a encontrar en esta selección, ¿no? Es una lástima que no pueda estar hoy,
pero bueno, sabemos que Corbacho está a un grandísimo nivel, que se merece haber podido estar entre estos 15 jugadores y esperemos que en un futuro inmediato pues pueda ayudarnos en torneos más importantes. O alcalde tamén quixo estar presente ao final desta sesión preparatoria e recibiu un agasallo do combinado nacional. A cita contra Macedonia é ás 9 da noite. Deixamos xa o baloncesto. O xuíz que instrue o caso do accidente de tren do pasado 24 de xullo imputou hoxe o responsable ou responsables de seguridade de Adif no tramo ferroviario entre Ourense e Santiago. O titular do xulgado de instrucción número 3 de Santiago, Luís Aláez, entende que as consecuencias do sinistro están conectadas co exceso de velocidade do maquinista, Francisco José Garzón, pero tamén coa falta de medidas de seguridade preventiva. No seu auto, o xuíz Aláez apunta que sinalará a data da citación como imputados destes responsables unha vez que o xestor ferroviario dé a coñecer a súa identidade. O maxistrado considera que no accidente puido influir a falta de medidas de seguridade preventiva e a imprudencia das persoas que deben garantir a seguridade no tramo onde se produciu a catástrofe, na que faleceron 79 persoas e máis de 150 resultaron feridas. O xuíz instructor entende que ante o previsible erro ou despiste dun maquinista deberían existir outros procedementos que evitasen un descarrilamento. O seu xuízo, de terse alertado da proximidade da curva da Grandeira e do exceso de velocidade do Albia, o máis probable sería que Francisco José Garzón puidera axustar a velocidade do tren. O xuíz Aláez reclama abundante documentación a Adif e Renfe, así como diario de sesións da Comisión do Congreso na que compareceron a ministra de Fomento, Ana Pastor, e os responsables de ambos os dous organismos. Nestes momentos continúan hospitalizados 17 feridos, un deles en estado crítico. A Deputación da Coruña investirá 175.000 euros na construción do segundo andar do Centro Sociocultural de Vidán. As obras que serán aprobadas na Xunta de Goberno desta semana estarán rematadas antes do 15 de novembro. Anunciaba hoxe o concelleiro Juan de la Fuente. O edil acusa a PSOE e BNG de paralizar o proxecto cando gobernaban a cidade para prexudicar a un barrio que, segundo de la Fuente, non lles interesaba electoralmente. En febreiro de 2006, a Deputación da Coruña comprometeuse co Concello a financiar a construción do segundo andar do Centro Sociocultural de Vidán, situado nun edificio catalogado en Brandía. Sen embargo, 3 anos despois, o Goberno local renunciou a facer a obra. Pero o concelleiro Juan de la Fuente, a razón desa decisión está clara. PSOE e BNG querían castigar a un barrio que vota masivamente o PP. Nós pensamos, ou eu penso neste caso, como veciño de Vidán, porque nacín ali, vivo ali e espero morrer ali, que o fixeron única e exclusivamente porque Vidán non é un barrio que ao PSOE e ao BNG lles interese. É un barrio que non nos vota e todo, e se vamos a perder pois 20 ou 30 votos que temos cada un, nos importa pouco. Pro concelleiro popular, PSOE e BNG deben explicar públicamente por que renunciaron a facer unha obra moi demandada en Vidán, que podía estar executada dende 2007 e que ia ser íntegramente financiada pola Deputación. Considero unha vergonza política e que non ten explicación de ningún tipo, senón que a digan, e que digan públicamente. Por que devolveron este proxecto que podía estar ejecutado no ano 2007, podía estar ejecutado tal como habíamos quedado e ahora se vai a ejecutar evidentemente no ano 2013. Por qué? Porque o Partido Popular, unha vez chegado ao goberno, era tan fácil como poñerse en contacto coa Diputación. Tras a chegada do PP ao goberno e unha vez modificado o proxecto, as obras recibirán o visto bo definitivo na Xunta de Goberno deste xoves. A Deputación da Coruña investirá 175.000 euros na construción do segundo andar do Centro Sociocultural. Os traballos, que serán executados pola empresa Eulogio Viñal, estarán rematados antes do 15 de novembro. Máis cousas, a Xunta investirá 97.000 euros na conservación e restauración do patrimonio histórico e artístico propiedade da Igrexa Católica en Galicia. Así o recollen un convenio que asinaron hoxe o conselleiro de Cultura, Jesús Vázquez, e o arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio. Será unha comisión integrada por técnicos das dúas institucións a que decida en que inmobles se actuará en función do seu valor cultural
e da súa situación. A contía da axuda distribuirase entre as dióceses galegas de Santiago, Mondoñedo, Ferrol, Ourense, Tui, Vigo, Lugo e no territorio galego da diócese de Astorga. Con este convenio, a Consellería de Cultura pretende garantir a conservación do patrimonio histórico, artístico e documental da Igrexa Católica en Galicia, dada a importancia que este legado cultural ten para a nosa comunidade. Tempo agora para que vexan algunhas das nosas propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos xa coa predicción do tempo para os próximos días, que nos ofrece, como sempre, Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá mércores persistirá o aire cálido sobre Galicia, coa situación meteorolóxica será de calor e de sol. O ceo estará despexado durante toda a xornada, aínda que a noite as nubes baixas irán entrando polo litoral atlántico. As temperaturas volverán ser altas mesmo con ascensos no norte de Lugo, mentres que nas rías baixas se suavizarán pola entrada de aire marítimo a partir do mediodía. Nos xoves os ceos estarán pouco anubrados ou despexados en xeral, pero con nubes baixas no litoral atlántico máis abundantes durante a mañá e con apertura de claros á tarde. As temperaturas descenderán especialmente as máximas en toda a metade oeste. O vento soprará frouxo de compoñente oeste. No venres amenceremos con ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, aumentando as nubes polo noroeste. Pola tarde poderían caer chuvias febles máis probables no noroeste de Galicia nas zonas altas. Os ventos soprarán frouxos en xeral. Mañá mércores a nosa cidade seguirá a gozar de boas temperaturas similares ás da xornada anterior, aínda que se agardan nubes baixas cara a noite. No xoves, Compostela amencerá nubrado e os ventos retirarán a masa de aire cálido de días pasados. As temperaturas descenderán situándose a mínima en 13 graus e a máxima en 26. Para o venres agárdase unha xornada nubrada na capital de Galicia. As temperaturas mínimas continuarán sen cambios, mentres que as máximas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Antes de rematar, quedan coas últimas ofertas de emprego da Axencia Local de Colocación. Despois a nosa habitual entrevista no Preguntoiro, hoxe cun xogador do Compostela que acaba de fichar polo equipo, trátase de Fran Pastor. Grazas pola súa atención e que pasen unha feliz xornada. Ata mañá.